tal vai o meu negocio. Teño que esperar aquí pola miña cociñeira a ver que fai a carne moi ben, Pero a ver se ven xente, porque senón que comeremos, Xente moi rica está, Está cheno, trintes, a ver, onde era que poñía o libro. Pois non o topo cajo en tal. Ai, a ver cando chega esta rapariga. Ay, Galicia, patria querida, patria querida. Home, xa era nora xa. Xa era nora, mira. Anda, cala, ponte a traballar. Veña, pase a traballar, que eu teño fame. Teño fame, por Dios, nestes días de crisis que anda o gobierno moi mal. Temos que comer algo, non? Traballar. A ver se me acordo daquel dito que me decía, non? Cartiño, fai o camiño. Veña, que hai que vender, e hai que comer. Ai, Cando eu era joven, non así non se vivía. Tiñas que traballar máis duro. Ser cociñeiro era un privilegio. Non tiñas que facer nada. Ali éramos todos labregos, home, como todos labregos. Agora o sector terciario anda ganando terreno e o agrario vai por aí. Bueno. O agrario, que é o mellor de todo, materia prima, hai que coller, Materia prima hecho millor. Terciario, que televisión, e que autobús. Ir en bici, carai. Hola, bons días. Outro libro e comer un pouco polo. Sí, con moito gusto. Nena, dille onde se pode sentar. Ireille recoller o libro. Ai. Moitas gracias. Voz do Ministerio de Cultura. Pois, 1979. Traemos o siguiente, por favor. Tío Manu, que teño fame, digo que ten fame. Que vai comer? Poderíame dar un polo pouco, digo un pouco polo. Con guarnición, sin guarnición, como vai querer? Polo. Dalle un millón da casa, E de beber que vai querer? Fume de polo. A nosa especialidade. Por date prisa, miña nena, vai preparar xa. Ai, el ojo non ten amiga de vostede para vir aquí comigo. Ai, si, veñeme agora. Rapaza, faime 3 racións en vez dunha. Oi, do cociña.
chegamos. Digo eu. Costou nesta toparte. Raparigas, benvidos á miña biblioteca restaurante. Nena, dille onde se poden sentar. Séntese aquí. Vertíbete o que nos fixo a camareira, non é normal. O respeto que unha é honrada, Pero vai a sitios máis raros escolles ti para vir comer. Eu prefería ir ao Burger King. Ti para vir comer. Estas raparigas van a estar ben buenas só pa comer esta. Pero só teño 2 tazas, importa beber por eso? Vaya mierda de restaurante. Queredes vir ao meu restaurante?